Que tal? Moi boas tardes. Atención a esta imaxe, o aspecto actual de Martiño Ramos, o profesor de música, ex líder de En Marea en Ourense, fuxido para evitar unha condena por pederastia. A vítima é unha alumna que violou en repetidas ocasións. Os últimos datos sitúano en Cuba, traballando como fotógrafo. Pero a prensa dese país informa de que, unha vez se soubo localizado, volveu escapar. É un dos 10 criminais máis buscados nestes momentos pola Policía Nacional. O outro protagonista segue sendo Álvaro García Ortiz, que presenta a súa renuncia como fiscal xeral do Estado tras a condena do Supremo. O caso segue sumando momentos inéditos en democracia. Pedro Sánchez insiste na súa inocencia e a vicepresidenta Yolanda Díaz chama aos cidadáns a saír ás rúas a protestar contra unha decisión dun dos poderes do Estado. Creo que ha llegado la hora de dar un paso adelante. Le pido a los españoles y a las españolas que se movilicen en defensa de la democracia, de la institucionalidad y del respeto institucional en nuestro país. Un nome máis aínda, o de Jordi Pujol, o que foi durante 23 anos presidente da Generalitat de Cataluña, e os seus 7 fillos sentan ante o xuiz que investiga a orixe da súa fortuna oculta en Andorra. Xúlgase se hai relación entre o seu patrimonio de 3 millóns de euros co cobro de comisións a cambio de adxudicacións de obras. Haberá obras e reformas en varios centros de saúde en Galicia o próximo ano. Son os de Vilagarcía e a Milagrosa, entre eles, para mellorar a infraestructura do sistema de atención primaria en Galicia. A chuvia volve a ser noticia. Nas últimas horas caeron máis de 40 litros por metro cadrado en moitos puntos como Vigo, Redondela ou aquí en Cuntis, o que obrigou a activar o plan Inungal en estado de prealerta por posibles inundacións. Preocupan especialmente 3 zonas: o Gallo Umi aquí en Cuntis, o río Lérez en Pontevedra e o río Eifonso na cidade olívica. E o fútbol galego de categoría profesional fixo valer o talento dos seus xogadores, estrela esta fin de semana. Iago Aspas propiciou a vitoria celeste provocando e transformando o penalti que lles deu os 3 puntos. Tranquilidade en Vigo noutra semana europea. E no Depor foi Jeremai o que puxo a vitoria a tiro para seguir uns días máis en postos de ascenso directo á Primeira División. Se están cansos de chuvia, gustaralles saber que esta tarde remite e que só van quedar chubascos nas provincias de Lugo e Ourense. As temperaturas máximas non cambian apenas ou baixan un pouco e segue soprando o vento do norte. Martiño Ramos, o profesor de Ourense condenado por pederastia e fuxido dende este verán, estivo facendo vida normal como fotógrafo en Cuba. O exlíder de En Marea en Ourense ten pendente unha condena de 13 anos por violar unha alumna. O caso xerará unha enorme alarma social na cidade das Burgas, entre outras cousas, polo carácter público do pederasta. Esta Audiencia Provincial de Ourense emitiu un auto pasado día 31 de outubro onde solicita a Cuba a extradición do profesor ourensán Martiño Ramos, profesor que foi condenado por esta mesma audiencia a 13 anos de prisión por abusar sexualmente dunha das súas alumnas. Condena que posteriormente foi ratificada por o Tribunal Superior de Xustiza e tamén por o Tribunal Supremo. Tribunal que ordenou o seu ingreso en prisión o pasado día 15 de setembro. Ingreso que non se puido realizar xa que non foi localizado e xa estaba fuxido. As forzas da orden a partir dese momento situaron a súa presenza no país caribeño. Non lle foi complicado abandonar España xa que non tiña ningunha medida cautelar de localización, nin a entrega do pasaporte nin a presenza periódica nun xulgado. Carta de presentación nas redes sociais de Martiño Ramos Soto, que agora se dá a coñecer como Martín Soto. Novo nome, nova imaxe, novo domicilio e tamén nova profesión. Segundo un xornal cubano, o profesor de Ourense que fuxiu antes de ser detido por violar unha nena faise pasar por fotógrafo na Habana. Está na lista dos 10 fuxitivos máis buscados. Como novedad, este año se ha incorporado 3 posibles apariencias físicas que se han desarrollado con la ayuda de la inteligencia artificial. Tiña que ingresar en prisión o 15 de setembro, pero en xullo xa fuxira. Malia a gravidade do delito polo que foi condenado non había ningunha medida cautelar. A policía localizouno en Cuba.
Se barallaron algunha serie de posibles ubicacións e agora todo apunta a que está realmente ali en Cuba, fuxido. O 31 de outubro, a Audiencia Provincial de Ourense lanzou unha petición de extradición. Cal é o problema? No caso de Cuba non hai un convenio efectivo de extradición, en todo caso se segue traballando para conseguir que este señor que está reclamado pola xusticia cumpra a súa condena. Botouse manda a Interpol, pero o suposto fotógrafo soubo que o localizaran e o venres, segundo contan os veciños, fixo as maletas e abandonou o apartamento onde vivía Novedado, o principal barrio residencial da Habana. Dende aquela o seu teléfono cubano está sen sinal. Segundo parece, estes meses non viviu agochado. Frecuentou ambientes culturais, exposicións, eventos, museos e relacionouse con artistas, donos de negocios e con modelos, as que, segundo medios cubanos, contactaba por Instagram para citalas na súa casa. Así empezou tamén, segundo se recolle na sentenza que o condena, o contacto coa rapaza que violou en Ourense e que acabou da maneira máis terrible. Dende os 12 aos 16 anos agrediu-na, violouna unha e outra vez e someteuna a prácticas sádicas. Un día deulle unha malleira e deixouna tirada no monte. Foron 4 anos de terror ata que a rapaza confesou. Aínda así o calvario seguiu porque o profesor tiña boa imaxe, reputada tamén como líder político local. Despois soubose que Martiño Ramos intentara contactar con outras rapazas do mesmo centro. A vítima ten secuelas graves, segue en tratamento psicolóxico e leva varios intentos de suicidio. O seu depredador está condenado a 13 anos de prisión. Esa é a condena, 13 anos de prisión por violar de forma reiterada unha alumna súa. A rapaza tiña 12 anos no momento en que comezaron esas violacións. Convenceuna a través de Instagram para que lle enviase imaxes de carácter sexual. Acabou violándoa polo menos 10 veces. A pesar da gravidade dos cargos, a Fiscalía non pediu prisión provisional e Ramos puido fuxir apenas 12 días despois de que a sentenza fora firme. Ademais da súa labor como profesor de música, Martiño Ramos tivo unha proxección pública destacada. Vinculado a diversos movimentos sociais, chegou a ser un dos referentes de En Marea en Ourense. É a parte máis pública da vida de Martiño Ramos. Este ourensán de 50 anos ten unha ampla traxectoria como activista en diferentes plataformas, mesmo chegou a participar en actos feministas. Foi en 2015 cando entrou en política activa como un dos promotores da Marea Local e chegou a exercer como portavoz do Ourense en Común. Estamos a estudar iniciar acción legais. Pero a súa vida laboral estivo ligado ás actividades artísticas, en especial á música. Neste campo chegou a dirixir unha agrupación local de nenos cantores. Foi nese ámbito onde, segundo recolle a sentenza que o condenou por violar sádicamente unha nena de 12 anos, coñeceu a súa víctima. A primeira denuncia data do ano 2021. A investigación conseguiu probar que Martiño Ramos abusou da nena polo menos en 10 ocasións, ademais de propinarlle puñadas, lavazadas e azoutas a modo de práctica sádica. A víctima ten hoxe 20 anos de idade, continúa recibindo atención psiquiátrica e sufriu varios ingresos hospitalarios polas secuelas dos abusos. Martiño Ramos é un dos 3 galegos que están na lista dos 10 criminais máis buscados pola Policía Nacional. Canda el están tamén Daniel Vázquez Patiño, un coruñés de 46 anos, e Juan Miguel, que este que lles amoso agora, Daniel, que lles citei primeiro, Daniel Vázquez Patiño, e Juan Miguel García Santos, veciño de Vilagarcía de Arousa. 4 días despois de coñecer a condena do Tribunal Supremo, cambiamos de asunto, o fiscal xeral do Estado dimite do seu cargo. Nun escrito expresou o seu convencemento de que serviu fielmente á institución. María Cheda, temos xa as primeiras reaccións. Iso é, Marta Darriba, o Goberno e os seus aliados hoxe cargan contra o fallo de condena de García Ortiz, cargan contra os xuíces e defenden un día máis a inocencia do fiscal xeral do Estado, mentres dende o Partido Popular non falan dunha renuncia, senón dunha expulsión por delinquir. E todo isto coñecémolo despois de saber desa carta que escribiu García Ortiz ao ministro Bolaños, no que di que o tempo de abandonar, e agradece tamén o executivo de Pedro Sánchez a súa confianza, un executivo, por certo, que non desbota a posibilidade de recorrer esta sentenza no Tribunal Constitucional. Desde esta promesa, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de fiscal general del Estado.
Ata esta carta de renuncia pasaron 2 anos e 3 meses. Álvaro García Ortiz púsolle punto e final á súa etapa como a fiscal xeral do Estado. Abandona 4 días despois de que se lle notificara o fallo do Supremo que o inhabilita durante 2 anos. Marcha co convencemento de ter servido fielmente á institución. O mesmo convencemento que ten o goberno da súa inocencia. Creo en la inocencia del fiscal general del Estado. Moncloa insiste en que se tratou dun proceso anómalo. Y el fallo, pues me parece lo mismo. O tempo que xa lle está a buscar un sustituto. Una persona comprometida con el servicio público, con la verdad y con la ley. Os seus socios de coalición poñen no foco a unha parte da xudicatura. Le pido a los españoles y a las españolas que se movilicen en defensa de la democracia, de la institucionalidad y del respeto institucional en nuestro país. Xuíces golpistas en palabras de Podemos. Es la mayor amenaza que a día de hoy sufre nuestra democracia. Feijóo exixe ao goberno que o novo fiscal reciba o informe favorable do Consello do Poder Judicial. No habrá ya un fiscal general del Estado nombrado por Sánchez sin la sombra de la degradación sanchista, pero debería cumplir estos requisitos mínimos de solvencia e independencia. En Génova creen que García Ortiz foi o executor dunha orde promovida desde Moncloa para desgastar a Díaz Ayuso. E todo o clan Pujol, a excepción da matriarca Ferrusola, senta dende hoxe no banco dos acusados da Audiencia Nacional. Xúlgase unha posible organización criminal de enriquecemento ilícito, ocultamento e branqueo de capitais. O tribunal ten que decidir se a fortuna que os Pujol ocultaban en Andorra procedía únicamente da herdanza do avó ou se había algo máis e os millóns de Andorra tiñan que ver en realidade tamén con mordidas por adxudicacións de obra pública. O xuízo comezou coa declaración por videoconferencia de Jordi Pujol. Tratábase de saber se estaba en condicións físicas e cognitivas de seguir o xuízo. En contra da opinión dos forenses que o examinaron, dixo estar ben á disposición do tribunal, polo que de momento non se libra de ser xulgado. Vai seguir o xuízo dende Barcelona, mentres que no banco de acusados se sentan Jordi Pujol Ferrusola, Mercellino Inés Riera, Josep Pujol Ferrusola, Oriol Pujol Ferrusola, Marta Pujol Ferrusola. Os seus 7 fillos, a ex-muller do maior e 10 empresarios aos que a Fiscalía consideran que lles axudaron a gañar e a agochar os cartos. Con todo, a defensa do patriarca dos Pujol tenta evitar o xuízo. Hace una defensa sencillamente imposible. Argumenta que faltan testemunhas denegadas polo tribunal e que as comisións rogatorias de Andorra vetaron que se utilizaran pros delitos fiscais e de branqueo. A investigación á familia Pujol comezou en 2014. Primeiro, a Policía Nacional investigou o fillo maior por posibles delitos fiscais. Logo, o expresidente confesou que tiña unha fortuna en Andorra. A investigación rematou en 2021. A Audiencia Nacional acusou a familia de aproveitar a súa posición privilexiada para acumular un patrimonio desmedido. Agora, o expresidente enfróntase unha pena de 9 anos de cárcere. Para os 7 fillos, penas entre 9 e 29 anos de prisión. A Fiscalía pide que devolvan máis de 45 millóns de euros. E en Almería, o Pleno da Deputación acepta as renuncias do presidente e do vicepresidente expulsados do Partido Popular tras ser detidos por supostas adxudicacións irregulares a cambio de comisións no caso das máscaras. Hoxe coñecemos a declaración en vídeo no xulgado de Leire Díez, a chamada fontaneira do PSOE. Díez confirma que nos días de reflexión de Pedro Sánchez tras a imputación da súa muller se reuniu con Santos Cerdán, entón secretario de Organización do Partido Socialista. ¿Conoce usted a Santos Cerdán? Sí, le conozco de dos reuniones. ¿Cuándo le conoce usted? Le conozco en abril de 2024. El PSOE podía ser víctima en algunas actuaciones de esa carpeta y por eso, igual que se había hecho con otros partidos y otras personas, lo que se quería era dar esa información. O actual delegado do Goberno en Madrid evitaba esta mañá informar de quen doou cartos á campaña das primarias do PSOE que gañou Pedro Sánchez en 2017. Non quixo desvelar se o pai de Begoña Gómez achegou fondos para esa causa. La ley me obliga a reservar esa información y no podérsela proporcionar, pero le aseguro que me encantaría poderle responder a la misma para dejarle claro que todo lo que están diciendo, que todo lo que están buscando no ha existido.
E a exclusiva que publica hoxe El Español, Pedro Sánchez reuniuse en segredo con Arnaldo Otegi para pactar o apoio dos abertzales á moción de censura contra Mariano Rajoy alo polo ano 2018. A Xuntanza organizouna Anchón Alonso, empresario investigado na trama Coldo. Con Sánchez foi a reunión Santos Cerdán, nun coche conducido polo propio Coldo. Sánchez dixera na Comisión de Investigación no Senado que a súa relación con Coldo fora anecdótica. A esa reunión referíase Pedro Sánchez, que está de viaxe oficial en Angola. Di que é mentira que se reunise con Otegi para recabar o apoio dos abertzales á súa candidatura como presidente durante a moción de censura contra Rajoy. ¿Cuál es la información? Eso es mentira. E na comisión que investiga a Dina no Congreso, hoxe compareceu a número 2 do Goberno de Mazón. A vicepresidenta Susana Camarero volve defender a xestión da Generalitat Valenciana. Como responsable tamén de Servizos Sociais, asegura que todos os anciáns que chamaron polo botón de teleasistencia foron atendidos. Creo que es importante leer esas transcripciones, por muy dolorosas que sean, porque se atendió a los usuarios. No se puede confundir el servicio de 112 con el servicio de teleasistencia. ¿Qué tengo que ver yo con el 112? Unhas condicións de confortabilidade axeitadas, non? Está nese entorno dos 1.500 euros por metro cuadrado. A media está neses 1.500 euros por metro cadrado, pero o prezo de reformar unha casa antiga pode variar moito segundo as calidades dos materiais que usemos. Nos minutos vemos varios proxectos. Galicia vai contar con máis centros de saúde. A Xunta investirá máis de 60 millóns de euros o próximo ano na súa construción. Máis datos, Gloria. Sí, Marta, efectivamente, no 2026 o Goberno galego vai iniciar a construción de 2 novos centros de saúde nos concellos ourensáns de Muíños e de Boborás. Ademais, van continuar as obras, entre outros, no de Vilagarcía da Arousa, no da Milagrosa en Lugo e no da Rúa en Ourense. Dende o ano 2009, o Goberno galego investiu máis de 160 millóns de euros na reforma e na construción de centros de saúde en Galicia. Continuando no eido sanitario, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, tamén anunciou esta mañá que o Goberno galego vai aumentar nun 14% os fondos destinados á medicina xenómica. O obxectivo é reforzar a prevención das doenzas hereditarias, entre elas as oncolóxicas ou as coñecidas como enfermidades raras. Galicia reforza a aposta pola medicina xenómica que permite detectar e previr enfermidades raras, oncolóxicas e hereditarias. A Xunta vai aumentar nos próximos 2 anos un 14% a achega para esta materia sanitaria, o que permitirá no 2026 facer máis de 40.000 probas xenéticas. Acordo do Consello da Xunta que aprobou tamén destinar 60 millóns de euros para a reforma e construción de novos centros de saúde. CIS Olimpia Valencia en Vigo xa está rematado, vai recibir os primeiros pacientes no primeiro trimestre do ano 2026, unha vez rematadas as obras, antes de que acabe este ano. No primeiro trimestre de 2026 tamén estarán operativos, funcionando, atendendo pacientes dos centros de saúde de Conso, aquí en Santiago e Moaña, en Pontevedra. Sobre a folga en atención primaria prevista para esta semana en Galicia, o presidente confía nun acordo para desconvocala e insiste en que a Xunta seguirá buscando solucións á falta de médicos. Por suposto que non imos facer é quedarnos cruzados de brazos. Facemos as nosas propostas, as queremos que hai que facer. Demandamos que o Goberno Central faga o mesmo, que non o está facendo, tamén lle tocaría facer cosas, non o está facendo, e, por suposto, negociamos. A CIEGA, o sindicato maioritario no ensino, volve convocar 2 xornadas de folga para os días 16 e 17 de decembro. Quere presionar así o Goberno galego para que aumente a partida destinada á educación nos orzamentos da Xunta do vindeiro ano, unha reclamación que apoian os partidos da oposición. Os sindicatos CIGA e STEGA reclaman que se reduza a ratio de alumnos por docente e que se contrate máis persoal. Por iso convocan 2 novas xornadas de folga, o 16 e o 17 de decembro, coincidindo coa votación dos orzamentos no Parlamento de Galicia. Os partidos da oposición apoian as demandas do profesorado. O líder dos socialistas galegos acudiu este luns a un instituto de Betanzos para denunciar as deficiencias nas súas instalacións. Rueda e o Partido Popular é enemigo do público e en concreto da educación pública e das instalacións públicas.
orzamentos que non se fijan e non se preocupan por esta instalación. Tamén o BNG reclama máis recursos pros docentes. Están nunha situación límite e que, desde logo, hai que deixar atrás ese guión de privatizacións, de recortes e de maltrato ao personal que está traballando en ámbitos tan importantes. Pola súa parte, os populares acusan os nacionalistas de promover o conflito. O BNG, a través de Ciga Ensino, pois está propoñendo como alternativa a manifestación e a algarada. O que non sabemos é se tamén nesta ocasión van a incentivar económicamente a aqueles que fagan folga, dado o fracaso da última ocasión. Nin Comisións Obreiras nin UGT apoian esta folga. O popular Pedro Yáñez é o novo alcalde de Manzaneda. Recibiu no pleno desta mañá 4 votos, 2 de dispopulares, 2 de concelleiros non adscritos. Un xuiz paralizara a finais do pasado mes a celebración da sesión para debater a moción de censura por un defecto de forma á hora de formalizala. A pasada semana levantou esa medida cautelar e quedou vía libre para a celebración do pleno hoxe. Nas eleccións municipais, os socialistas obtiveran 5 concelleiros, mentres que os populares lograban 2 actas. E medra a preocupación dos venezolanos que viven en Galicia pola situación das súas familias. Temen que a tensión siga escalando despois da inclusión de Nicolás Maduro na listaxe de terroristas buscados polos Estados Unidos. O aumento da presenza militar estadounidense no Caribe fai que os venezolanos asentados en Galicia se manteñan día e noite pendentes do que poida suceder no país. Hai unha estrategia obviamente intimidante por parte da administración Trump para intentar quebrar a cúpula militar, sobre todo que sostiene a Maduro no poder. Poderíamos quizás ver a posibilidad de unha reproducción dese tipo de ataques. Son ataques quirúrxicos principalmente dirixidos a instalacións militares. O goberno estadounidense leva meses bombardeando supostas narcolanchas e considera dende este luns a Maduro membro do grupo terrorista do Cártel dos Soles. El régimen está acorralado, es una dictadura bajo toda regla y lo que viene es ya la libertad de Venezuela. Malia todo, hai unha certa ambigüidade nas mensaxes dos líderes dos dous países. Varias aerolíneas, como Iberia, suspenderon os seus voos a Venezuela pola advertencia dos Estados Unidos sobre a perigosidade de sobrevoar a zona. Parte de un sacrificio muy grande que va a sufrir el pueblo venezolano. En riba da mesa, todo un abano de especulacións xeopolíticas, con referencias a Rusia ou Turquía, que inclúen o posible destino de Maduro no caso da súa saída de Venezuela. Bélxica vive estes días as protestas máis importantes no país nos últimos 40 anos. María Calvo. Sí, hoxe aquí para o transporte público, mañá farano as escolas, os hospitais ou a administración pública e o mércores chegará a folga xeral en todo o país que paralizará industrias, comercios e mesmo os aeroportos que xa están cancelando para ese día todos os seus voos. Os sindicatos protestan polas medidas aprobadas polo goberno belga para frear o déficit público que vai camiño de ser o máis alto de toda Europa. Entre as máis polémicas, a suba do IVA en algúns produtos ou os cambios no cálculo das pensións. Dende os anos 80 non se producían movilizacións deste calado aquí en Bélxica. O Ministerio ten previsto cortar dende hoxe este tramo da autovía A8, dende este punto a saída de Ribadeo no polígono e a saída de Rilo. Son 8 kilómetros. Todos aqueles coches que se desvíen sentido Oviedo terán que circular por la Nacional 634. Nuns minutos, todos os detalles deste corte que se prolongará ao longo de toda esta semana. Atopar oco para aparcar é cada vez máis difícil e máis caro. O alugueiro de prazas escala xa ata os 70 euros ao mes de media en Galicia porque hai máis demanda que oferta. O problema é común en todas as cidades, pero máis acusado en Ourense. Nesta inmobiliaria do centro de Ourense, hoxe só teñen 2 prazas de garaxe dispoñibles para alugar. A escaseza de prazas é un problema común ás sete cidades galegas. A oferta baixou nos últimos anos un 14% e a demanda non para de medrar. Estamos sin plazas debido á gran demanda que hai neste intre. A situación de que vai entrar a zona de baixas emisións afecta moitísimo. Cada vez é máis difícil atopar onde aparcar o coche. De feito, segundo a Federación Galega de Empresas Inmobiliarias,
inmobiliarias o 65% dos vehículos dormen fora. Hai menos plazas e son máis caras. Ahora mismo nos encontramos en un punto en el que hay muy pocas plazas de garaje y están, para mi gusto, extremadamente caras o no coinciden con lo que los clientes piden. Visto que non hai nada de oferta, pois iríamos xa aos barrios. Y por encima el problema son los precios que tienen, que son muy caros. Zona centro 25-45 mil euros y lo que es en alquiler, zona centro 60, 70 o incluso 80. Ata os 90 euros de media se leva o prezo en cidades como Vigo ou A Coruña e tamén cada vez hai máis coches e son máis grandes. Pois igual deberían habilitar zonas non por o centro, si por a parte exterior da ciudad para poder aparcar, xa que non hai plazas de garaje ou son insuficientes. En Galicia só hai 800 plazas de garaxe para alugar. Os aparcadoiros son insuficientes, o que está a agravar o problema de mobilidade nas cidades. E ollos, se ten vostede que revisar a súa hipoteca en novembro, o Euribor, que é o indicador máis utilizado para calcular as cuotas, volve pechar a alza este mes. Sitúase no 2,2% e é a cuarta suba consecutiva. Algunhas das hipotecas destínanse a restaurar casas no rural. Ese é o punto forte de constructores e arquitectos, sobre todo para segundas vivendas e turismo rural. Para falar de reformas no rural, achegámonos a Puxedo. O 40% desta aldea do Xurés foi recuperada nos últimos 10 anos. Detrás da maioría das rehabilitacións de casas está o mesmo constructor. Respeitamos os materiais que se podem aproveitar, a pedra principalmente, restaurando a pedra, colocando-os nos sítios delas e fazendo as alterações para que a casa se sinta confortável e que se adapte à nova construção. El mesmo mercou unha ruína que converteu nun aloxamento de turismo rural. A casa, previamente á rehabilitación, atopábase totalmente abandonada, había 4 paredes de pedra. Pablo decidiu restaurar 4 inmobles familiares que estaban abandonados. Xurdiu así un efecto chamada. Se o entorno está arranxado, pois iso anima a que novas persoas pois veñan a investir e que os propios veciños tamén valoricen os seus inmobles. Aumentaron moito as restauracións no rural, sobre todo para segundas vivendas e turismo, pero moitas veces o mal estado en que se atopa a casa fai que rehabilitar sexa máis caro que a obra nova. Tiñamos unha arquitectura moi rica e que merece moita pena conservar. Ten un carácter moi propio e moi noso. O paso do tempo, a falta de inversións, o avellentamento e a despoblación foi provocando que moitas desas casas se cerraran e ao cerrarse foronse degradando e perderon moita calidad, co cual as rehabilitacións son máis costosas. O metro cadrado custa entre 1.000 e 1.600 euros. Mercar un inmoble no rural para rehabilitar depende moito do estado, pero poden atoparse dende 1.000 euros. Falando aínda de números, fixámonos na remontada de Adolfo Domínguez, que acada beneficios por primeira vez en 15 anos. Entre marzo e agosto poden parecer modestos, 79.000 euros, pero contrastan con máis de 600.000 euros en perdas que tivera no mesmo período do ano pasado. A compañía medrou un 5% en vendas no segundo semestre fiscal do ano. Galicia ten unha das maiores concentracións europeas de minerais críticos. Son os máis demandados pola industria da automoción, por defensa ou polo sector tecnolóxico. Un estudo da Universidade de Santiago que encargou a Xunta di que na nosa comunidade se poden extraer 18 dos 34 minerais considerados críticos pola Unión Europea. E isto podería traducirse en que o noso valor mineiro acadaría os 45.000 millóns de euros. O Goberno galego apunta que os recursos supoñen unha oportunidade económica. O informe demostra, sin dúbida, que Galicia ten un potencial en elementos críticos extraordinariamente rico e, polo tanto, creemos como Goberno que é unha responsabilidade o impulsar esta estrategia mineira e, como estamos dicindo respecto de toda a estrategia industrial da comunidade, é fundamental que estemos a Administración, as empresas e a cidadanía. Polo tanto, é clave que dende os tres puntos de vista todos estemos remando a favor do progreso. Esta mañá celebrouse en Ferrol o xuízo contra Alfredo Sánchez, coñecido mediáticamente como o Rambo galego. Un xuízo que quedou visto para a sentenza e que estivo marcado pola declaración do propio acusado. Nuns intres contamos esos detalles.
E xa lle lo contábamos hai uns minutos, teñen que prestar atención se prevén conducir pola autovía do Cantábrico esta semana, porque alí vanse a topar con cortes de tráfico á altura de Ribadeo debido a unhas obras de mellora no firme en sentido Oviedo. Demetrio, comezaron esas restriccións nese punto onde te atopas? Pois de momento aínda non, a previsión ha sido trasladada ao Ministerio nun comunicado que era que esta mesma mañá ás 8 se ia cortar o tráfico neste tramo, pero de momento aínda non se cortou. Falamos dun tramo de 8 km nesta A8 entre a saída 516 na saída a Rinlo e esta saída era 508 na saída ao polígono de Ribadeo. Vaise cortar en sentido Oviedo, todos aqueles coches que circulen nese sentido serán desviados pola Nacional 634 con saída aquí precisamente na zona de Ribadeo. Unhas obras que se levarán a cabo en principio ao longo de toda esta semana, pero todo vai estar supeditado á situación meteorolóxica, se dificulta ou non. A previsión, ou así o explicaban dentro do Ministerio, que dende as 8 da mañá este cortada dende hoxe ata o próximo xoves, incluso coa posibilidade de que se poida cortar tamén a mañá do próximo venres. Así que moi pendente nas próximas horas se levan xa a cabo eses cortes de tráfico. Con alerta de inundacións no interior da provincia de Pontevedra. O maior risco de rebordamento está arestora en Vigo, en Pontevedra e en Cuntis. Nuria. Sí, son os puntos nos que máis leva chovido nas últimas horas. En todos eses lugares, máis de 40 litros por metro cadrado no que levamos de día. Por exemplo, aquí en Cuntis toda esa auga foi parar a este río Gallo que rebordou por momentos, anegando, iso sí, polo momento tan só as fincas de Ribeira, non afectou nin a vivendas nin a negocios, así que a situación a esta hora é de relativa calma. Se ven, é certo que os medios de protección civil están facendo un seguimento estricto de como vai seguindo a cota deste río para ver de tomar medidas como poden ser, por exemplo, cortar algunhas rúas en caso de seguir chovendo. Como dicimos, está en a situación que se mantén aquí en Cuntis, tamén no río Lérez en Pontevedra e no río Eifonso en Vigo. En todos esos lugares tamén se produciron rebordamentos puntuais, tamén se está facendo un seguimento moi estricto dentro deste plan inungal en situación de prealerta. Nos o río témolo moi controlado, porque cando empeza a desbordar da zona de abaixo temos un pequeno regato, que chamamos o regato de Calvo. O que facemos é verificar que todas as alcantarillas estén todas limpias e todo en condicións. Este grupo de Protección Civil leva tamén os concellos de Moraña, Portas e Caldas. E o Servicio de Obras do Concello pois tamén está actuando na depuradora para ter o que é o tanque de tormentas, e hai que utilizalo, pois metelo a auga para ir para ese tanque de tormentas. Pero hoxe o esforzo centra no en Cuntis, onde o río Gallo corre o risco de rebordar. A prealerta que dan para nós é o mellor, por qué? Porque entón xa empezamos a revisar todo. A prealerta, explican, permítelle revisar todas as infraestructuras, valar as rúas que son inundables e avisar tamén os edificios e negocios que dan cara ao río para que teñan a punto as proteccións e as bombas de achique. Que deixar todo limpio e estar pendiente, sobre todo, do que chove, non do que chove só en Cuntis. Porque nós o que temos é que se chove moito hacia a zona da estrada, nos recollemos esa agua toda. Cuntis, na zona próxima ao balneario, adoitaba a sufrir grandes inundacións, pero limpezas de leito, dragados e obras de canalización fan que hoxe as consecuencias das riadas sexan moito máis suaves. Hoxe está a ser un día especialmente chuvioso no oeste de Galicia. Esta mañá contabilizáronse case 50 litros por metro cadrado no campus de Vigo. Non é un dato illado. Novembro sempre é un mes con choiva e está a ser, neste caso, aínda máis chuvioso do normal. Carlos. Despois dun mes de setembro que foi frío, pero normal en canto a precipitacións, dun outubro que se considerou cálido ou mesmo moi cálido, novembro, o terceiro mes do outono meteorolóxico, está a ser moito máis chuvioso do normal, sobre todo nesta zona de Galicia, no oeste da comunidade. Cando ainda queda unha semana para que remate o mes, Meteo Galicia fala xa dun novembro húmido ou moi húmido. E iso non é tanto polo número de días de choiva, que está a ser relativamente normal, senón pola cantidade de auga que está caendo, por exemplo, en días como a hoxe. Así que está claro que hai que aproveitar os momentos nos que non chove e, dende logo, non esquecer o paraugas. É a prenda de moda este novembro. No que vai de mes, estacións meteorolóxicas en Vigo e en Pontevedra registraron máis do dobre de choiva do normal. Hai que sair preparado. Pues efectivamente, porque nube, cuando ve la lluvia, no se levanta del sofá. Si hace sol, sí,
Pero si llueve puede estar hasta las 12 de la mañana. Y luego le tengo que poner el chubasquero, que es muy buen perro, y se pone el chubasquero. Intento siempre porque con el uniforme del trabajo se va muy mal cuando llueve. Entonces me pongo el abrigo y otros zapatos. Yo llevo un impermeable aquí, llevo los pantalones de ahí, me los ponía encima y si me tenía que cambiar de ropa, me lo cambiaba de ropa. No, pues demasiado, porque pues por más traje que uno se ponga, se moja. E llueve casi todos os días. A mediodía do luns xa se contaran 43 litros por metro cadrado en Fornelos, 44 en Cerdedo Cotobade e 49 no campus da Universidade de Vigo. Sabes, todos os días, o noso chollo é traballar e non podemos parar. Aguantar a chuvia, bueno, estamos en Galicia, é o que nos toca. No, esperábamos que el tiempo nos acompañara, que nos acompañe porque venimos de muy lejos, pero vamos a estar toda la semana, esperemos que mejore. Sí. Sí, te cuesta mucho cuando está lloviendo. E iso que o novembro anterior fora un mes seco, pero pola contra os 2 últimos anos vistos en conxunto deixaron máis choiva ca media, un 14% máis o ano pasado. O ataque desta fin de semana cun coitelo en Vallecas estáse investigando como atentado xihadista. A Audiencia Nacional abre unha investigación secreta por terrorismo despois de que un individuo se lanzara cun coitelo contra 3 viandantes e despois contra os axentes da policía que acabaron por abatelo dun disparo. En Málaga, fíxense, a policía impediu a venda dun bebé acabado de nacer. A nai biolóxica da nena acordara entregarlle a unha parella por 3.000 euros. Xa inscribiran no Rexistro Civil co comprador da nena como pai. Os axentes abriron a investigación ao ver irregularidades neses documentos. A pequena, que non chegara a sair do hospital, xa está baixo a tutela da Xunta de Andalucía. E outro caso, da acusada de provocar un incendio mortal na casa dos seus sogros en Eivisa, que nega que se achegara á vivenda e que lle prendera lume. Malia que aparece nas grabacións das cámaras de seguridade da zona, ela asegura que ia para outro sitio. No xuízo con xurado popular iniciado hai unha semana na Audiencia Provincial de Baleares, este luns chegou a quenda de declaracións da acusada. A Fiscalía pide para ela a prisión permanente revisable por un delito de asasinato e outro de incendio, xa que a considera responsable de prenderlle lume á casa dos pais da súa parella o 3 de agosto de 2023. Esa noite na vivenda estaba un home maior con problemas de mobilidade que morreu no incendio e tamén a súa muller e unha coidadora que foron rescatadas polos veciños. Na vista este luns, a acusada respondeu só ás preguntas do seu abogado e rexeitou as acusacións da Fiscalía e do abogado da familia. Recoñeceu que aquela noite si saiu da súa casa de madrugada, como se ve nas cámaras de seguridade da zona, pero asegura que non foi cara ao domicilio da víctima. Negou tamén que tivera chaves desa vivenda ou que lles pedira diñeiro ás fillas da parella de anciáns por coidalos. Sobre o feito de que unha das fillas a acusase a ela desde o primeiro momento, di que será porque lle caía mal porque saía co seu irmán. E por fin sentou no banco dos acusados o Rambo galego, homicida fuxido que sobreviviu case un ano na natureza roubando supostamente en varias casas da comarca de Ferrolterra. Alfredo Sánchez Chacón defendeu a súa inocencia. Andrea. Sí, o xuízo contra Alfredo Sánchez, coñecido mediáticamente como o Rambo galego, quedou visto para a sentenza e o acusado defendeu en todo momento a súa inocencia. Hoxe foi xulgado aquí polos delitos que cometeu durante o case ano que estivo fuxido do cárcere de Monterroso. Foron 5 roubos en vivendas no rural de Ferrolterra. O xuízo tamén estivo marcado pola súa declaración, como dicimos, defendeu en todo momento a súa inocencia e dixo que o que fixo foi por pura supervivencia. A Fiscalía pedía para él unha cadea de 10 anos. Yo soy la víctima, por necesidad. Por comida. Sí, no iba con idea de robar. Así defendeu a súa inocencia Alfredo Sánchez Chacón, alcumado como o Rambo galego despois de rexeitar o acordo proposto polo seu abogado e a Fiscalía de 3 anos e 8 meses de cadea. Na vista oral explicou que nunca empregara violencia e que tampouco roubara cartos nin xoias. Era unha noche moi gélida, estaba muerto de frío e de hambre. Y había una puerta abierta y me metí dentro, pero del garaje. Vino un tío y ¿qué haces aquí? Tal, me cogió por el cuello. Y, joder, tenía un bastón que andaba cojo un poco y le metí con el bastón para defenderme. Que nos sorprendimos un poco los dos. Fue golpeado y se me corrió. Falando roubo do 25 de xaneiro de 2022 nunha vivenda de San Sadurniño, pero o Rambo galego tivo que responder por outros dous. Tralo último foi detido nunha parroquia de Valdoviño. Estaba
durmiendo y sentí un golpe en la ventana y salí a mirar y estaba el señor intentando entrar por la ventana. Cuando yo miré, ya estaba el guardia. E así foi como lograron prendelo en febreiro de 2022 tras pasar 11 meses fuxido aproveitando un permiso penitenciario no cárcere de Monterroso onde cumpría condena por un delito de homicidio. Agora enfróntase a 10 anos de cadea. E seguimos pendentes tamén da saúde da pequena de 4 anos que acaba de abandonar a UCI en Valencia despois de recibir un tratamento dental. Outra menor, lembren, tamén atendida na mesma clínica, falecía o xoves pasado. A Generalitat Valenciana, o Grupo de Homicidios da Policía e o Xulgado de Instrucción de Alcira investigan que puido pasar nesta clínica dental para que unha nena de 6 anos morrera despois dun tratamento e outra de 4 ingresara na UCI. As pescudas centraríanse na anestesia suministrada ás pequenas, tal e como xa apuntara a responsable da clínica. Para investigar el lote de las anestesias si pudiera estar defectuoso. A Consellería confirmou que a clínica non ten autorización sanitaria para realizar técnicas de anestesia como a sedación intravenosa que supostamente se lles practicou ás menores. Só poderían tratalas, aclaran, con anestésicos locais. O Servizo de Inspección Sanitaria xa se reúne co anestesista que atendeu as dúas nenas. Tanto a odontóloga como a anestesista están debidamente colexiados e sen inhabilitación ou limitación algunha pro exercicio profesional, según informou o Colexio Xeral de Dentistas de España. O xoves pasado, a nena de 6 anos acudira á clínica para extraer uns dentes de leite e facer uns empastes. Horas despois do tratamento dental, ingresou por urxencias en parada cardiorrespiratoria e faleceu. Xa acudira ao mesmo hospital outra nena de 4 anos atendida na mesma clínica dental. Neste caso foi trasladada á UCI pediátrica do Clínico de Valencia e xa pasou a planta, onde evoluciona favorablemente. Estamos na véspera do Día Internacional de Eliminación da Violencia contra as Mulleres. O presidente do PP denuncia que o goberno lles faltou a todas as mulleres coa lei do só si e si. Feijóo di estar comprometido con derrogar ese texto e con endurecer o castigo nos delitos contra a liberdade sexual. Si el delincuente es español, se aumentarán las penas de cárcel. Y si es extranjero, además de esto, se le expulsará de España. Además de la pena incrementada, se le expulsará de España. Estás mal, papá. Polo 25N, o Partido Socialista lanza este vídeo. Varias mulleres con cargos no PSOE e no goberno repiten insultos para denunciar que a violencia machista tamén é violencia verbal. O vídeo remata asegurando que un maltratador non pode ser un bo pai. Golfa sin escrúpulos. 4 letras. E en Galicia, o Sergas ten en marcha un sistema para detectar casos de violencia machista nos centros de saúde. Cando os profesionais ven síntomas como hematomas, nerviosismo ou depresión, fanlles unha enquisa ás doentes. Dende que funciona ese protocolo, realizaron tests a 1.300 mulleres e detectaron 32 casos de risco. Esas situacións quedan rexistradas no historial clínico e as pacientes reciben asesoramento sobre os seus dereitos como vítimas de violencia machista. Todos tenemos cabida en los juguetes. El juguete local, la juguetería local hace un papel seguramente muy importante y tiene cosas que ofrecer que a lo mejor las grandes superficies no. En las grandes superficies tenemos pues otro tipo de producto, o quizás un más espacio, un surtido mayor. 7 de cada 10 familias mercan os xoguetes nos supermercados e non nas xogueterías tradicionais. Gaña terreo sobre todo a compra online. Son datos dun informe sobre compra de xoguetes. Unha boa parte do presuposto de Nadal destinase á compra de xoguetes e este ano o gasto será similar ao do pasado Nadal, ao redor de 170 euros de media por familia. Agardar ata o último momento xa non é tendencia. Agora, o que se leva é planificar as compras con antelación para evitar aglomeracións e, de paso, aproveitar algunha que outra oferta. Para despois non xuntar todo para o mes de decembro. Despois, o mellor non hai o que eu estou buscando. Segundo o último informe sobre a compra de xoguetes, o 70% das familias prefiren facela nos supermercados en detrimento das xogueterías. Algúnas delas foron pechando nestes últimos anos. Aquí no super pois pode ser algo que encontres así cando ves a facer a compra, pero senón acudimos ás xogueterías. Fago a compra de camiño. Todos tenemos cabida en los juguetes. El juguete local, la juguetería local hace un papel seguramente muy importante y tiene cosas que ofrecer que a lo mejor las grandes superficies no. En las grandes superficies tenemos pues otro tipo de producto, o quizás un más espacio, un surtido mayor. O asesoramento personalizado é a mellor baza que teñen as xogueterías. Podemos responder a moitas máis preguntas, é como máis de tú a tú.
sabes, como algo máis cercano, eu creo. A compra online tamén vai gañando enteiros. Nos volvemos cada vez más cómodos, para nosotros es mucho más fácil comprar online. Sí que é certo que hai clientes que che din aquí que lles gusta ver físicamente o produto e que queren que os atendas, basicamente. E xa temos o xoguete estrela deste Nadal? A maior parte, o que ven na tele, o que se pon de moda. Ben, vemos agora cara ao exterior e imos botar unha ollada grazas ás nosas cámaras web a Pontevedra, onde caeron 20 litros no que levamos de xornada nun día no que os chubascos van continuar, pero tamén se van a abrir claros importantes como os que podemos observar xa en Ourense, onde caeron 9 litros e as precipitacións en xeral van ir indo a menos porque teremos unha tarde de chubascos. Con todo, serán as provincias do interior onde aínda poidan caer algo máis. Todo acompañado por ese vento do norte de intensidade intermedia e temperaturas máximas que se van mover entre os 15 de Ferrol, 12 en Lugo ou os 17 en Pontevedra, precisamente. Se lles parece en canto rematen os deportes, falamos un poquinho máis de como vai vir esta semana. Teresa Fernández Casado, esta leonesa de 112 anos, xa é oficialmente a persoa viva máis lonxeva de España. O título tíñano unha señora de Barcelona de 111 anos, tíñao esta señora, pero Teresa demostrou que ela é un ano máis bella. Naceu o 29 de xullo de 1913, tal e como recolle o seu DNI, que é permanente dende o ano 1983. Un dos volcáns máis activos do mundo volve a ofrecer todo un espectáculo en Hawái. O Kilauea acumula xa varias erupcións dende finais do ano pasado e esta fin de semana volveu cuspir lava para deleite dos milleiros de visitantes que se achegan ata o Parque dos Volcáns, onde se pode contemplar a erupción con seguridade. Con esas imaxes nos despedimos. Pasen boa tarde, ata mañá.